Ola, que tal, como están? Benvidos unha semana máis a Estelai. Comezamos, como sempre, con saúdos a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Hoxe recibimos a Victoria Lareu, que é catedrática de Medicina Legal. Ela é a directora do Instituto de Ciencias Forenses da Universidade de Santiago. Señora Lareu, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Benvida a Correo Televisión. Bueno, moitas gracias a vos por ternos en conta. Gracias. Vostede ten traballado en moitos casos moi destacados, por enumerar somente algúns que a xente poida coñecer, pois a identificación de vítimas en atentados terroristas do 11S e do 11M, tamén a identificación de vítimas do tsunami asiático e casos tamén pois moi mediáticos, non? O das nenas de Alcácer, recentemente o caso Bretón. Como chega a afectar a presión de traballar nun caso que todo o mundo coñece, que todo o mundo espera unha resposta? Esa presión notase? Home, notase un pouco, pero só nota no momento en que temos que ter unha relación cos xornalistas, que somos moi pesados. Moitas veces sí, pero bueno, tamén entendo que é a vosa labor. Pero despois, dentro do laboratorio, a presión solamente é chegar a coñecer e a saber facer todo o que se pode facer no caso. Esa presión a temos sempre. Pero, claro, cando temos moita xente mirando o que facemos, sempre é unha presión psicológica que non afecta ao traballo realmente, non nos afecta no laboratorio. Son casos con moitísima repercusión, pero supoño que non son necesariamente os casos máis difíciles nos que teñen vostedes que traballar, non? Haberá outros máis anónimos que non trascenden, pero que teñen máis dificultade, non? Bueno, a maioría dos casos que foron máis mediáticos, incluso nós tivemos casos moito máis difíciles que os que salen na prensa. Bueno, o caso que ti comentastes do caso Bretón foi un caso moi difícil, científicamente, técnicamente. Pero despois deses casos tamén temos cotidianamente, en casos, por exemplo, de desaparecidos, de xente que a veces morre no mar, por desgracia aquí en Galicia, casi todos os anos temos traxedias no mar, entón moitas veces temos que facer análisis de ADN para identificar esos restos que aparecen no mar, e a veces é complicado. Por eso, moitas veces, casos que nunca van a sair nos xornales ou nas televisións tamén son moi complicados e xeneran unha presión nosa a nivel profesional de sacar o caso adiante. Algún deses casos dos que eu falei, ou outro que eu non mencionara, chegou a marcar especialmente? Chegou a implicar especialmente en algún? Implicados estamos en todos. Marcar, a min normalmente me marcan todo os actos criminais que teñen que ver que as vítimas son nenos, porque me parece que son as persoas máis vulnerables, ou as persoas maiores tamén, pero os nenos me parecen moi vulnerables, e cando hai un acto criminal que a vítima é un neno, sempre me marca. Despois, profesionalmente, as cousas as asimilas e as vives de outra maneira, pero eso sempre te chega ao corazón, sempre te deixa un pouco marcada para despois o comportamento diario na túa vida, non? Esos son os casos que a mí me chegan máis. Precisamente, falábamos dun deses casos que ten conmocionada toda a sociedade española, o caso Bretón, o caso dos nenos de Córdoba. Non podemos falar del, eu comprendo, porque está o caso baixo o segredo de sumario, vostede é moi discreta e fai moi ben en selo. En todo caso, ao seu laboratorio chegaron restos óseos procedentes da finca das Quemadillas. Vostede non me pode dicir, evidentemente, se logrou extraer ADN ou non dese resto, será moi complicado en todo caso, pero sí me gustaría pedirlle unha reflexión sobre o feito de que se enviaran aquí a Santiago, ao Instituto de Ciencias Forenses, é dicir, non había outro laboratorio en todo o mundo que puidera facer ese traballo, non? O cal demostra o prestixio que ten este centro. Bueno, como ti ben dixeches, nós non solemos falar dos casos porque son casos, e ademais que hai xente que está detrás, as familias, eso, entonces, e o xuez mismo, que por nosa profesión temos un secreto profesional que cumplir. Temos a sorte de traballar en un centro que, con moito esforzo de moita xente, non solamente de Ánxel Carracedo, que é a figura máis importante que temos no instituto, sobre todo na parte de xenética forense, sino de outra xente anónima que leva moitos anos traballando para que isto siga adiante. Temos a sorte de ter unha liña de investigación moi importante, onde traballa moita xente xoven, e que isto nos dá un prestixio a nivel mundial tamén moi importante, porque estas investigacións logo se poden aplicar
é unha investigación aplicada á rutina da xenética forense e temos a sorte de ter tecnoloxías ou ter desenvolvido marcadores novos que en outros laboratorios moitas veces non se fan. Entón, eso nos dá un prestixio e nos fai que moita xente, ou que outros países incluso nos manden mostras dos seus casos máis complicados para que nos tratemos de buscar unha solución. Isto non quere decir que seamos as persoas que podemos resolver todos os casos do mundo. Simplemente temos unhas tecnoloxías implementadas no laboratorio que nos permiten resolver algúns casos que en outros sitios non se poden facer. Aunque hai laboratorios moi bons no resto do mundo e tamén en España. Pero de aquí podemos decir que destaca, vamos. Bueno, destaca, sí, un poquinho sí. En todo caso, cando un garda ese segredo profesional, non é discreto, como vostede está sendo agora conmigo, non molestan esas filtracións que chegan aos medios de comunicación e que vemos nos xornais, nos programas de televisión todos os días? É que non sabemos por onde sai. Porque, bueno, do noso laboratorio normalmente nunca tuvemos este tipo de problema, pero eu extrañome moito cando hai causas que están baixo secreto de sumario e temos información, teñen información antes os periodistas que nos mesmos. Cando, neste caso bretón, que nos chegaron as mostras, o sabían primeiro os periodistas que nós. Entón, esas cousas nos extrañan bastante. É un pouco extraño e debería estar máis controlado. Desde o meu punto de vista, debería estar moito máis controlado. Que pasa aí para que se filtren esas cousas? Bueno, isto nos podería dar lugar a máis preguntas, pero temos que falar tamén do centro, non? Porque eu quero tamén saber, e a xente quere saber, en que está a traballar actualmente o Instituto de Ciencias Forenses. Mira, no Instituto de Ciencias Forenses temos dúas partes bastante diferenciadas, que é a parte de xenética forense e a parte de toxicoloxía. A parte de xenética forense estamos traballando sobre todo en novos marcadores para a determinación de, por exemplo, de características físicas. Isto que quere decir? Pois aparece unha mancha de sangue ou un resto biolóxico nunha escena dun crimen e non se sabe nada de quen fixo, quen perpetrou ese crimen. O que estamos facendo é estudiar marcadores que podan dar idea das características físicas do criminal. Se pode saber neste momento se foi un home ou unha muller, se é rubio ou pelo oscuro, se ten os ollos claros ou non, se é pelirrojo, se este tipo de marcadores que están moi dentro do ADN, porque nós físicamente somos o que está un pouco escrito no ADN, son os marcadores que nós estamos investigando máis agora. Marcadores tamén de orixe xeográfico, para determinar se, por exemplo, esa persoa pode proceder de Europa, pode proceder de Asia, pode proceder nativoamericano, un pouco para informar ao xuez de por onde poden ir a investigación. E logo tamén en toxicoloxía traballan con drogas, con alcohol. Bueno, eso é un pouco o que nos facemos a maioría das veces no instituto. O sea, que ter unha mostra de ADN nos permite coñecer moitísimas cousas, así, sen ter algo con que comparala, dicir, non podemos dicir, pois foi fulanito de tal, con nomes e apelidos, pero si as súas características. Si, nun caso normal de criminalística, cando se recolle unha mostra biolóxica na escena do crimen ou na víctima, normalmente o que temos que ter... Pode ser sangue ou unha pegada dactilar, por exemplo? Unha pegada dactilar, nós tamén podemos extraer un perfil xenético dunha pegada dactilar, de semen, de saliva, de se é un cadáver de algún órgano, dun oso, dun dente, un cabelo, etc. Entón, normalmente o que se fai é para establecer un diagnóstico individual de quen é o que ha deixado esa mostra biolóxica é sempre comparar con un sospeitoso. Pero, en algunhas ocasións, o xuez, instructor dun caso, ou a mesma policía, non saben quen pudo haber deixado esa mostra. Entón, estes novos marcadores o que indican te dan unha idea de quen pudo haber deixado, de que fisonomía ten a persoa que ha deixado esa mostra biolóxica. Entón, eso non identifica unha persoa. Despois hai que facer os outros marcadores de identificación individual, porque porque seas europeo non quere decir que seas o asesino. Pero, claro, xa eliminas desa población a moita xente que é asiática, a moita xente que é africana subsahariana, etc. Unha vez que teñes ese sospeitoso, teslle que facer os marcadores xenéticos que o identifican como individuo. Pero é un primeiro paso fundamental, xa axuda moitísimo, non? Sí, para investigación policial e judicial, sí. É moi importante. En este campo no que a evolución é constante, sempre se descobren cousas novas, estamos chegando xa ao límite do que podemos chegar a saber do ADN ou eso é un campo ilimitado que nos vai seguir dando moitas noticias? Claro, non. A ciencia agora avanza a unha velocidade impresionante.
Se te vas un ano, cando volves xa non estás. Tes non podes baixarte todo o tren. O sea, que é reciclaxe continua, non? Tamén para os profesionais. Sí, exactamente, pero falta moitísimo por saber. Eu sempre comparo o que se sabe do ADN como se ti estás empezando a falar chino, aprendes chino. Entonces, sabes moitas palabras, tes unha novela en chino que é o que queres ler, que é o ADN, que está nun libro, agora xa temos a secuencia do ADN, pero solamente sabes algunhas das palabras, ou moitas palabras de chino, pero te falta moito por saber. Entón, toda esa lectura desa novela que te vai a dar a comprensión completa do que é o ADN, do que di o ADN, eu creo que falta moito, se está traballando moito, falta moito, e nos vai a dar moitas sorpresas e moitas chaves para curar moitas enfermedades que agora non se poden curar, para saber moitas cosas que agora, por agora, non se poden saber. Tamén decir que non todo está nos xenes, non todo está no ADN, hai moitas outras circunstancias, pero que é clarísimo que o ADN marca unha pauta de vida e do que somos os seres humanos, é verdad, pero falta moito por saber. Ainda... O que queda. O que queda. E facendo ciencia ficción, pode chegar o día que nos teña a policía todos fichados polo ADN? Home, xa non sería moita ciencia ficción, se quixera facer, se podría facer. Bases de datos onde teñen un perfil xenético das persoas que vivimos nun país, pódese facer. O que pasa que ten unha connotación ética moi importante. Pode facerse eso. Hai unha discusión, non? As bases de datos, por exemplo, criminais, de criminais xa están establecidas en moitos países, empezaron no Reino Unido, ahora nós tamén temos aquí, pero son con unhas condiciones moi concretas, moi específicas para delitos moi graves. Que todos nos poden ter unha base de datos con un perfil xa é posible, pero... Por exemplo, no caso de pederastas, non sei se... Claro, por exemplo, en países como en Inglaterra, os pederastas hasta teñen, os pais que levan aos nenos ao colexio, hasta teñen a posibilidade de pedir unha lista de pederastas e onde viven para sabelo. Claro, son leyes de países son diferentes leyes en diferentes países, pero que ahora poden ter un perfil xenético de a policía, pero bueno, nin é legal neste país, e hai unha discusión ética moi importante. Realmente eso se pode facer. Tamén podíamos seguir por aquí, non? Pero voulle facer unha pregunta que seguro que lle fixeron moitas veces. Series como CSI, que teñen tanta audiencia, se axustan á realidade? Vostede veas, ou se lle poñen os peos de punta? Non, eu a verdade é que creo que vin un capítulo ou así de CSI. Sei que están asesorados por o FBI. Bueno, dice que sí. Algo teñen asesoramiento, pero bueno, a realidade moitas veces supera a ficción, e moitas veces a ficción non ten nada que ver ca realidade. O sea, moitos casos que nós temos no laboratorio, se o colle un director de cine como Almodóvar, fai un peliculón, pero tamén é verdad que o que se ve moitas veces en CSI é toda unha ficción, que non se pode sacar ADN de calquer cousa, en calquer circunstancia, e que non se poden chegar moitas veces ás decisións ou as que eles chegan co que fan. O sea que, claro, é unha película. Pero, bueno, a veces nos mandan desencaminados, pero, bueno. Cando non se pasa, non? De rosca. Claro. No Instituto de Ciencias Forenses tamén se fan probas de paternidade, non? Fanse moitas? Isto vai en aumento ou non? Eu penso que en xeral van en aumento. É unha proba que tamén se poden facer en outros laboratorios. Privados? Privados ou públicos, por exemplo, o Instituto Nacional de Toxicología fai paternidades. Entonces, nós temos casi sempre os casos máis complexos e os casos que a xente elixe o noso centro para facelas, non? E logo todos os casos de xustiza gratuita da comunidade galega. Que se fan ali, esas probas. En todo caso, supoño que facelas neste instituto público dá unhas garantías que o mellor non poden dar todos os laboratorios privados, ou non? Eu non sei o que poden dar os laboratorios privados ou non, eu penso que a garantía pode dar calquer laboratorio. Outra cousa é que se quera dar esa garantía, porque é unha garantía que moitas veces pasa por unha cuestión económica. Eu penso que habrá laboratorios privados que o fagan moi ben, habrá laboratorios privados que o fagan medianamente, os que os pagan peor.
Nós o que procuramos é que, por exemplo, nós temos unha acreditación da ANAC, que é unha acreditación de 17025, que tens un control riguroso do laboratorio, e despois temos nós controles internos moi rigurosos. Por exemplo, nunca se fai solamente unha persoa unha prova de paternidade, son dúas persoas diferentes, dous técnicos diferentes que non coñecen o que están facendo, a cego, e despois os resultados se xuntan a ver se coinciden, fanse por dous sistemas diferentes de tipado de ADN, leva un proceso, que pasa? É moito máis caro. Pero os que firmamos os informes tamén necesitamos ter unha seguridade de que sempre te podes equivocar, porque somos humanos, pero correr o mínimo risco de unha equivocación. Porque non só traballamos en paternidades, que é moi importante para as persoas, unha cousa desas é importante para as persoas, pero tamén traballamos en casos criminais, e os casos criminais son graves se te equivocas. Claro, poden facer que un inocente vaya ao cárcere ou ao revés. E a xenética forense non solamente busca esas probas que fan que un xuez este bastante seguro de que unha persona está implicada en un acto criminal, tamén fai unha cosa moi importante, que con datos de perfiles xenéticos se pode dicir que unha persona non ha deixado unhas mostras Iso é tan importante, ou a veces máis, demostrar unha inocencia que o outro. Entonces é algo que nós sabemos moi ben, o temos metido no noso ADN, e decimos, bueno, isto non é unha broma, é algo que estamos xogando ca vida das persoas. Entonces temos un control moi riguroso das cousas. Que nos podemos equivocar? Sempre pode suceder. Procuramos que non sexa así, non? Bueno, polo que di, o traballo en equipo no Instituto é fundamental, non? Fundamental. En todos os sitios. Penso que funciona ali o traballo en equipo? Funciona, é un equipo moi variado, hai médicos, farmacéuticos, biólogos, técnicos, somos unha pequena familia. Que tamén, ademais, vivimos en un sitio bastante pequeno, porque éramos un pouco hacinados. Xa digo, como haya unha tuberculosa ou unha gripe, la vamos todos, porque estamos moi... Pero nos levamos bastante ben, vamos todos a tomar café xuntos, tratamos de que eso sea un lugar acolledor de traballo, con os nosos problemas e tal, pero procurando que as cousas funcionen dunha maneira suave, tranquila. E procurando que todos teñan o seu sitio, a súa posición, e que todos somos parte dun equipo e que sin un non funciona. O sea, ahora Leonardo da Vinci xa non existen, todos dependemos dos demais. Eu dependo do técnico, dependo de tal, eles dependen a veces de mí de que firme un papel, o sea, todo é como un engranaxe que ten que funcionar. E agora, sin un equipo, quen funciona? Fundamental o equipo para que funcione, fundamental tamén o financiamento, inevitablemente. Bueno, a chave da cuestión. A chave da cuestión, pois cheguemos á chave da cuestión. Como lle está a afectar, se que lle afectou o Instituto de Ciencias Forenses, pois todos estes recortes provocados pola crise? Bueno, estáse notando? Estáse notando moito na financiación para investigación, estáse notando moito de que moita xente que traballa con nós, que vemos que é xente formada, intelixente. Eu sempre me lembro o que me decía a miña nai, o meu avó foi maestro nacional, era castellano, e veu de Castilla para Galicia. E dixo que nunca había visto xente tan lista como os galegos. Eso decía sempre, ele dice, o que pasa que aquí, tan pronto os nenos tiran da vaca, os pais veñen cas patatas, co galo, que tal, bueno, te traemos eso, pero déixeme levar o neno para que tire da vaca, que me ten que axudar na casa. E meu avó sempre dicía, leva as patatas e leva o galo, que o neno é meu. Entón, esta xente que ten esa intelixencia xa innata, ben preparada, con unha organización como estábamos vivindo nestos momentos, de que parecía que a investigación empezaba a ter algo de peso na sociedade, que se estaba empezando a crear unha masa crítica que tira uns dos outros. Isto está empezando a desmoronarse. Xa non só por a falta de cartos económicos, sino porque se está desmoralizando a xente. Esta desmoralización de, bueno, xa non podemos... Está minando un pouco o que levamos traballando tanto, vemos xente que é boísima, que se ten que marchar, que non sabemos se vai poder volver. Isto é duro, duro. Vexo que lle preocupa entón moito esa fuga de cerebros, non? Motivada pola falta de Hombre, oportunidades. penso que é xente que... Esta xente que está terminando as tesis doctorais, que viveron unha etapa onde lles dicían si estudias, si traballas, si fas inglés, si alemán, non sei, chegan a unha situación donde, a donde chegan? Pois a ter que irse. Isto é duro, É duro para eles, sobre todo,
pero para a xente que estamos detrás, que tamén estamos traballando para que isto salga adiante, porque é importante, tamén para nós. Doe, algo duro. En todo caso, pola súa propia experiencia, porque vostede tamén se formou, estudou e traballou fora, non? En Portugal, en Reino Unido, supoño que tamén valora como algo positivo o feito de que o investigador pois marche unha temporada a formarse fora no estranxeiro, non? Que poida volver, por suposto, pero... O valoro como forma positiva se é como formación persoal. Cando eu fui a Inglaterra, por exemplo, que a investigación ali sempre se decía é máis fácil ser torero en Londres que investigador en España, non? Pero chegabas ali e todo era unha organización, non son máis listos que nós, pero teñen unha organización, unha valoración da ciencia, unha historia, un background de ciencia, de científicos, que está como na impronta do ADN. Isto é que estábamos intentando que isto sucedera aquí, non? E entonces non te consideres ni máis listo, ni máis tonto, traballan de outra maneira. Entonces ti aprendes que te dá un pouco de seguridade en ti mesma, decir, bueno, pues non somos tan diferentes, podemos chegar a cosas moi importantes e temos os medios, e temos a organización. Entonces, por que non? O sea que valoro como formación persoal de como se poden facer as cousas de outra maneira, e tamén aprendes moitas cousas. Pero, por exemplo, para nós, en xenética forense, nós temos xente de todo o mundo aquí. En este momento temos alemanes, temos italianos, temos portugueses, temos brasileiros, con nós. Quero dicir que non temos por que irnos ao estranxeiro, a Alemania ou a América, a veces solamente con irnos a Oviedo ou a Lisboa. Sabes o que che quero dicir? Que non... Parece como que se non vas a Estados Unidos, ou non vas a Alemania, ou non vas ao Reino Unido, non eres ninguén. Hai que buscar os centros de excelencia, estén donde estén. O sea, que eso é o que a mí me parece importante. Saír do teu núcleo, pero saír a un sitio millor, e buscar ese coñecemento non só científico, sino de práctico da vida e da ciencia. Antes falábamos dos recursos económicos do centro. Está en perigo o seu financiamento? O financiamento do noso centro, nós somos un instituto mixto, xunto a universidade, é un financiamento que sempre foi non moi elevado, tampouco vamos a hablar aquí de cartas, espero que non este en dúbida un instituto como este, que traballa e que dá, moitas veces eu digo que moitas veces hai que vender a marca de Galicia calidade, a Galicia calidade hai que coidala, e non solamente está na carne galega, ni no albariños, ten moitas outras cousas, tamén se pode exportar ciencia, entón esas cousas hai que coidalas. Espero que os políticos que lle toca manter institucións que son importantes no país non recorten, porque tamén se recorta, xa non nos chega o que nos dan, pero se por encima se recorta xa sería inviable, sería totalmente inviable levar a cabo unha investigación e unha casuística moi cara. Estamos traballando con DNA, con unha tecnoloxía cara. Entonces non é que podes coller, eu me lembro que cando empecé a traballar íbamos á cristalería, comprábamos moldes de metacrilato, facíamos nosos aparatos, pero agora é imposible porque a tecnoloxía avanzou tanto que non podes construir tías algunhas cousiñas, pero a maioría das cousas hai que compralas a empresas que teñen patentes. É complicado. Falamos de cartos. E hai canteira en Galicia, creo que polo que me decía, sí, non? Hai relevo para os investigadores que, como vostede, puido desenvolver o seu traballo aquí na nosa comunidade. Relevo persoal e profesional, seguro. O que pasa que se non hai un respaldo económico que lle permita ficar aquí ou voltar, é imposible. Porque a xente tamén necesita comer, necesita ter unha familia. Cando teñas 40 anos non podes estar pensando que teus fillos para o mes poden ter un sueldo ou non. Eso non. Chega un momento que aínda que non haxa postos fixos de traballo, tens que ter unha seguridade, se traballo e fago as cousas ben, teño un respaldo económico detrás. Canteira, por suposto. Non teño dúbida. E logo traballar moito, porque eu teño lido por aí que vostedes ten levado moito traballo para casa, non? Durante moitos anos. Traballei moito. Agora, desde que soy nai, teño que andar dividindo as cousas. A iso quero ir despois. Claro que hai que traballar.
Eu penso que para chegar aos sitios tens que ter interés, traballar, ter suerte tamén, porque moita xente tan boa ou máis boa ou traballa o mesmo non ten a mesma suerte. Está tamén no momento, Exacto, no lugar adecuado, no momento xusto, ca non? xente adecuada. Eu sempre digo que eu tuve moita sorte porque tuve xefes boísimos e xente que fixo boísima Porque vostede coincide con Luis Concheiro, non? Con Luis Concheiro, con Ángel Carracedo, logo con Anxo Carracedo, sí, o sea, con xente que foi toda a vida pioneiros nas cousas, non? Eu traballei máis directamente sempre con Ángel Carracedo, tuve a sorte de chegar ao Instituto de Ciencias Forenses, que nese momento o director era Luis Concheiro, que foi o pai da idea, e despois eu traballei sempre en xenética forense con Ángel Carracedo, que todo mundo coñece, e que é unha autoridade no campo, e despois tuve a sorte tamén de traballar con xente como Antonio Salas, que fixo a tesis comigo, que tamén é moi bo. Entonces, foi moi lista, porque traballei cos millores e sigo traballando con... Entonces, creo que eso tamén é moi importante. Se eu, ao millor, vou a outro sitio onde non hai esta idea da ciencia e das cousas, probablemente non chegar a donde cheguei, que tampouco é moi alto, pero bueno, fun facendo cousiñas. Pareceralle pouco. Pero é moi importante. Por iso digo eu, a masa crítica é importante. Donde estés é importante. Porque se tiran por ti e ti tiras por outros e os outros tiran por os outros, isto convértese como unha norma, non unha excepción. E hai que buscar a normalización de que a xente traballe na ciencia e que sea algo normal que teñamos centros de excelencia no noso país, porque a xente vale. E defendelos tamén. Bueno, falaba vostede antes de que desde que nai procura levar menos traballo para a casa, porque claro, é que todo tampouco se pode facer, pero si me gustaría preguntarlle se o feito de ser nai tamén supuxo, enténdase a expresión, pero se supuxo un freo ou supón un freo en xeral para que a muller desenvolva todas as súas capacidades profesionais. Por supuesto. Isto segue ocorrendo, non? Por supuesto. Home, depende, pero a maioría das nais, cando teñen un fillo, parte do seu tempo volcase neles. O sea, é natural, ademais nos gusta, a mí polo menos me gusta. Eu penso que... Vostede antes nai que científica, entón? Eu sí, o teño claro, vamos, se teño que elexir entre a ciencia e os meus fillos non teño ningunha dúbida, ninguna. Agardemos que non estean nesa situación, pero bueno, non? Pero sí, son primeiro madre que científica. Eso, en alguna... págase, porque non podes estar a todas as que estabas antes, non podes e non queres tampouco, porque non te dá vida para tanto, porque andas correndo todo o día dun lado para outro. Eu, cando oigo falar da igualdade, eu non a creo. Chegará un día que será, eu por ahora non a vin, porque as nais traballadoras, eu teño unha amiga que sempre dicía, as nais traballadoras sempre somos insatisfeitas, cando estamos no traballo, dicimos, os nenos, e cando estamos con os traballo, sempre estamos pensando que facemos aquí que deberíamos estar noutro lado, que facemos noutro lado que deberíamos estar aquí. Entón, eso pesa. Eu non digo que os pais non lle pase o mismo, pero eu o que vexo na vida normal, diaria, é moito a menos escala. Penso eu penso que a maioría das nais estará de acordo comigo en que eso sucede. Eu, dende logo, sí. Bueno, a última pregunta que é habitual neste tempo de entrevista, anda correndo todo o día e constame e seino, pero cando ten un oco e cando ten algo de tempo libre, que lle gusta facer a Victoria Lareu? Bueno, pois eu normalmente procuro ler un pouco, pasear pola praia... Cousas sinxelas, non? Sí, o máis sinxelo, porque... cando tes tranquilidade, o máis relaxado posible, ir a tomar algo co teu marido, ir a dar un paseo, ler sobre todo. Pois non sei se agora lle dá tempo a ler ou non, pero nos deixámola que vaya a desfrutar dese pouquiño tempo libre que ten. Moitísimas grazas, Victoria, por estar hoxe connosco. Agardamos que volva xiña. Dende logo, cando vostede queira, está convidada a volver a Correo Televisión. Bueno, moitas gracias, é un placer. A todos, grazas por seguirnos un día máis no Estelae, o tempo de entrevista en Correo Televisión.